A Garda Civil desartellou un grupo criminal radicado na provincia da Coruña, especializado en estafas mediante o método do SIM swapping. Segundo informaron fontes policiais, facíanse coas claves da banca electrónica das presuntas vítimas e duplicaban as súas tarxetas para posteriormente realizar transferencias a outras contas. No marco da operación denominada Duplicidade, procedeuse á detención de 14 persoas, veciñas de Oleiros, Culleredo, Camariñas, Carballo e Boiro. Están acusadas como presuntos autoras de varios delitos, de estafa agravada, de falsidade documental e pertenza a grupo criminal. Nos rexistros realizados en varios domicilios, os axentes atoparon unha gran cantidade de diñeiro en efectivo, algún del falso, 3 pistolas, varios ordenadores e teléfonos móviles, así como tamén un dispositivo electrónico impresor de tarxetas plásticas co que falsificaban os DNIs. Todos os detidos xa foron postos a disposición do xulgado de instrución número 3 de Carballo, que é quen instrúe o caso.